Pedro Sánchez descarta adiantar as eleccións e reitera todo o seu apoio a José Luis Rodríguez Zapatero. O de hoxe foi un pleno de máxima tensión no Congreso tras a imputación do expresidente socialista. Alberto Núñez Feijóo exíxelle a Sánchez que dimita e deixa a porta aberta a unha moción de censura. Estados Unidos imputa a Raúl Castro polos delitos de asasinato e conspiración para matar. O expresidente cubano está acusado de ordenar a derruba de dúas avionetas en 1996 que provocaron varias mortes. A diáspora cubana celebra a decisión e agarda a fin do réxime castrista. O mes de maio é por excelencia o mes das primeiras comuñóns. A antiga celebración, íntima, familiar, foi ampliándose ata equipararse case a unha boda. A súa organización pode supoñer un gasto de entre 3.200 e 16.000 euros, dependendo do número de invitados. Boas noites. A imputación de José Luis Rodríguez Zapatero sacode a política nacional. Pedro Sánchez saíu esta mañá no Congreso en defensa do expresidente e descartou adiantar as eleccións. Alberto Núñez Feijóo di que vai facer todo o posible para provocar un cambio na Moncloa e insta aos socios de goberno a que movan ficha. Como era de esperar, a imputación de Zapatero copou o debate. Tras lelo auto, o PP tira esta conclusión. Sin su Consejo de Ministros, el señor Zapatero no habría podido delinquir. Toda la colaboración con la justicia, todo el respeto a la presunción de inocencia y todo mi apoyo al presidente Zapatero. Pero o líder da oposición pídelle ao presidente que dimita. ¿Qué hace todavía ahí, manchando un día más la presidencia del Gobierno de España? Al Gobierno se llega con votos, no con atajos. Habrá elecciones en 2027. Sánchez descarta adiantar as eleccións e Feijóo presentar unha moción de censura mentres non lle dean os números. Tenemos la obligación de hacer todo lo posible para que cambie el Gobierno. Los socios tienen que mover ficha. Os socios sí empezan a admitir que están descolocados. Estoy jodido. Tras lelo auto do xuíz. Si esto es verdad, es una mierda. Si esto es mentira, es una mierda aún mayor. Outros aliados tamén teñen dúbidas. No pinta bien el auto. No huele bien. E incluso o socio de goberno Sumar reclama ao PSOE unha reacción. Regular bien todas las actividades de los expresidentes del gobierno. O actual Sánchez marchou do Congreso deixando tras sí un ronsel de interrogantes. ¿Sigue confiando en el Zapatero? ¿Ha leído el auto? ¿Ha hablado con Zapatero, presidente? ¿Ha hablado con Zapatero? Sobre a posibilidade de presentar unha moción de censura ao goberno, o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, deixa unha porta aberta en función de como evolucione a imputación de Zapatero e descarga a responsabilidade nos socios de goberno. Los socios tienen que mover ficha. Los mismos socios que sacaron del gobierno del Partido Popular en el año 2018 hoy tienen los mismos motivos elevados a la enésima potencia para dejar caer al gobierno. Si esto es así, es evidente que puede haber un cambio de gobierno en España. Nas primeiras horas, tras coñecerse a imputación de Zapatero, desde o goberno saíron na súa defensa argumentando o uso político da xustiza. Isto era o que dicía a voceira do Executivo tras o Consello de Ministros. Que la justicia haga justicia, pero sin perder nunca de vista ese principio fundamental. Y desde esta mesa lo que sí también quiero compartir es que quiero recordar que el origen de esta investigación es una denuncia de una organización ultra como Manos Limpias. Isto era o que dicía onte o goberno, pero hoxe afástase xa dese argumento. Desde o Executivo recoñecen que o auto contra o expresidente Zapatero é serio e que contén indicios. Rectifican así e xa non ven instrumentalización política. O goberno di que non ve probas incriminatorias no auto do xuíz, pero recoñecen que non descartan que poidan aparecer máis adiante. Piden agardar a ver como evoluciona o caso e a que o expresidente do goberno declare o 2 de xuño. O foco internacional deste mércores está sobre Cuba. Raúl Castro acaba de ser imputado por homicidio polos Estados Unidos. O expresidente cubano que estivo 10 anos á fronte da ditadura na illa está acusado de ata 7 cargos. O Departamento de Xustiza dos Estados Unidos imputou formalmente o expresidente cubano de 94 anos pola derruba en 1996 de dúas avionetas de Hermanos al Rescate, un ataque no que morreran 4 pilotos vinculados ao exilio cubano en Miami.
Aínda que Castro abandonou oficialmente o poder en 2021, continúa sendo a figura máis influinte do réxime cubano. 30 anos despois do ataque, familiares das vítimas e membros do exilio celebran a decisión como un acto de xustiza histórica fronte a décadas de impunidade. A Unión Europea desbloquea por fin o acordo arancelario cos Estados Unidos tras meses de negociacións e tensións con Donald Trump. Estamos en Bruxelas, que acepta un arancel do 15% para o aporte dos produtos europeos. María Calvo. Sí, Bruxelas non quere quedar á mercé dos continuos vaivéns de Trump e por iso inclúe mecanismos de salvagarda. Poderá suspender o pacto se Washington incumpre o acordado ou se as empresas europeas resultan prexudicadas. Establécese un arancel do 15% para a maioría das exportacións europeas, mentres se eliminan os impostos a numerosos produtos norteamericanos. O acordo comercial levaba meses bloqueado polas presións de Trump e polas reticencias da Eurocámara, pero agora a Unión Europea dá vía libre e evita unha nova escalada arancelaria coa que xa ameazara o presidente estadounidense. Rematou a viaxe oficial de Vladimir Putin a China. Con poucos días de diferenza, o líder ruso seguiu os pasos de Donald Trump, dúas visitas que poñen o xigante asiático no centro do tabuleiro internacional. Putin e Xi Jinping condenaron os ataques a Irán e reforzaron unha relación bilateral que, segundo Pekín, atravesa o seu mellor momento. Cunha posta en escena calcada a dispensada a semana pasada a Donald Trump, Xi Jinping recibiu a Vladimir Putin. O líder chinés pon así o seu país como escenario central da diplomacia global fronte a unha hexemonía estadounidense en declive. Debemos promover a construción dunha orde mundial máis xusta e equitativa, reclamaba un Xi que condenaba a agresión estadounidense a Irán e instaba a Washington e Teherán a retomar o diálogo. Mais ambiguo foi ao falar do conflito iniciado polo seu convidado. Sobre Ucraína, o líder chinés fixo súa expresión rusa sobre a necesidade de abordar as raíces do conflito en relación ao achegamento de Kiev á OTAN. Putin marcha da China cunha vintena de acordos, pero sen o seu grande obxectivo, o futuro gasoduto a través de Mongolia. Estamos dispostos a asegurar a subministración continuada de combustible ao mercado chinés, ofrecía un Putin ansioso por paliar o impacto das sancións europeas. Pero Xi non se comprometeu con calendarios, prezos nin condicións, o que levou o líder ruso a cancelar a última conferencia de prensa. Un borrón na súa 25ª visita a China, que non impediu que Xi Jinping colocase a relación entre os dous veciños ao seu máximo nivel histórico. Estamos xa en Galicia. A defensa da lingua ocupou hoxe o debate entre Alfonso Rueda e Ana Pontón. De fondo, ese pacto pola lingua no que traballa a Xunta desde hai meses. Xesús Fontenla. Si, esa pregunta do BNG viña precedida pola recente celebración do Día das Letras Galegas. Di Ana Pontón que o Goberno da Xunta traballa en contra da lingua. Sostén todo o contrario a Alfonso Rueda, que pon como exemplo ese pacto pola lingua, lo que levan traballando desde hai meses da man das principais entidades e institucións de Galicia, pero lamentou o presidente da Xunta que o BNG decidise, dixo, deixar aparte e abandonar eses traballos. A lingua que nos fai estar no mundo con voz propia, pero que lamentablemente está nunha situación crítica tras 17 anos onde o seu goberno está facendo política de acoso e derribo contra o galego. Señor Rueda, pregúntolle, vai tomar medidas ou vai seguir coa súa política de acoso e derribo ao galego? Gracias. Pregunta exactamente cando imos empezar a diseñar e implementar unha política a favor do galego. Podería contestarlle algo que vostede xa sabe. Xa estamos nelo, xa estamos facendo. Con moitísima xente. Quen falta? Os de sempre, vostedes, que fan o que fan sempre nas tres fases. Primeiro non, despois me salgo e despois intento reventalo dende fora. Neste pleno, Democracia Ourensana pediulle a Rueda que modifique a lei de augas termais. Segundo eles, prexudica o uso de lecer das pozas. O presidente mostrouse aberto a facer cambios, pero non a deixar a explotación desas pozas sen regulación. Porque solamente contemplaba pois a posibilidade, reducindo rapidamente a cuestión de balnearios ou de piscinas, sin contemplar esa posibilidade que, como digo, é prácticamente única en España das pozas termais da cidade de Ourense. Está feita pensando
en que o termalismo ten que ter moitísimo futuro. E para ter futuro hai que ter rigor. E as cousas hai que facelas ben. E chamarlle a cada instalación que tiña que ver co termalismo polo seu nome e impoñerlle as súas condicións. E non querer facer tabla rasa e dicir que a solución está en modificar unha lei e non en modificar as instalacións que regula esa lei. A muller que denunciou por acoso sexual o expresidente da Deputación de Lugo, José Tomé, declara por vez primeira ante o xuíz. A denunciante levou dúas testemuñas, unha traballadora do PSOE e unha amiga que estaba con ela cando Tomé presuntamente a ameazou con suspenderlle a oposición ao Concello de Monforte se non mantiña relacións con el. O seu abogado dixo que hai máis vítimas e que é decisión da xuíza incluílas neste proceso. Tamén acusou o Partido Socialista de ter coñecemento do asunto antes da denuncia. Aínda non hai data para a declaración do expresidente da Deputación e do PSOE lugués, José Tomé, que sempre negou estes feitos. Renfe modifica desde hoxe os horarios dos trens de alta velocidade de Galicia a Madrid. Recupera o madrugador, que sae de Lugo ás 5:20 e que permite chegar á capital ás 10:30 da mañá. Tamén haberá a primeira hora un tren directo, sen paradas, de Ourense a Madrid. A novidade principal é a reconversión do Albia Lugo-Madrid nun tren madrugador. Adianta a súa saída das 11 ás 5:20 da mañá, o que permite chegar á capital ás 10:30 e facilita a opción de ir e vir no mesmo día. Fará as paradas habituais en Sarria, Monforte, Ourense e na Gudiña, onde levaban tempo reclamando recuperar este servizo. Eso é perfecto, a verdade que é moi cómodo. E se fixesen un pouquiño antes tamén axudaría moito. Galicia tamén gaña un tren directo a Madrid pola mañá. Sae ás 5:50 de Vigo e fai paradas en Santiago e en Ourense, pero suprime as de Castela e León para reducir tempos. Maravilla. Eu, casualmente este mes fun 3 veces a Madrid e unha maravilla, 3 horas, unha maravilla. Onde máis queixa teñen é en Vigo, xa que o 75% dos trens que lles dan servizo fan parada en Santiago, o que consideran que ralentiza moito a viaxe. Todos os días había que facer que non tuvésemos que pasar por Santiago, home. Tamén hai cambios nas saídas desde Madrid. Agora o primeiro tren con destino Galicia parte ás 6:30 da mañá e chega a Gudiña ás 8:30. Estes días verían que nos mercados non hai mexillón, nen vai haber polo de agora. Apenas quedaban un par de polígonos bateiros libres de toxina, pero, Patricia Vilar, a situación empeorou. Sí, porque o alto nivel de toxina diarreica detectados nos últimos análises obrigou ao Intermar a pechar os dous únicos polígonos que permanecían abertos en Lorbé e en Sada. Isto significa que a día de hoxe non se pode extraer mexillón en ningunha das 3.500 bateas que hai repartidas polas rías galegas. É un fenómeno natural este episodio tóxico primaveral, pero este ano está a ser, se cabe, máis intenso. De feito, está afectando tamén os bancos marisqueiros, sobre todo os do exterior das rías. Con este panorama, o desabastecemento do mexillón galego nos mercados é total e o sector só lle queda agardar a que cambien as condicións e esta marea vermella comece a retirarse. Grazas, Patricia. A semana que ven Vigo acolle o desfile das Forzas Armadas, pero na Ría de Arousa tiveron hoxe un anticipo. Son os ensaios da exhibición aérea que se prepara para ese día. Durante 2 horas, varios cazas F-18 e Eurofighter, helicópteros e avións Hércules practicaron as súas acrobacias ou os exercicios de repostaxe no aire. Todo ante a ollada sorprendida de moitos veciños do Salnés e tamén do Barbanza. Hoxe coñecemos máis detalles que comprometen a Jonathan Andic, o fillo maior do fundador da firma textil Mango. O último auto do xuíz fala dun cúmulo de indicios que avalan a tese de que foi el quen matou ao seu pai. Indicios que destacan a mala relación que tiñan. A xuíza de Martorell permitiu a liberación de Jonathan Andic a condición de que non saia de España e compareza no xulgado semanalmente, tal como solicitaba a Fiscalía. Cree que Andic acabou coa vida de seu pai, fundador de Mango, por un posible móvil económico. Tamén suliña que Isaac e Jonathan Andic non mantiñan unha boa relación e que o fillo mesmo planificou o crime buscando unha contorna discreta, como a zona de sendeirismo do Monte de Montserrat,
onde o 14 de decembro de 2024 sucederon os feitos que se están a investigar. Aquela mesma semana, Jonathan Andic visitou o lugar ata en 3 ocasións, segundo confirma o xeolocalizador instalado no seu vehículo. Ademais, o acusado cambiou o seu relato do acontecido nas 2 declaracións que lle tomaron os Mossos despois da morte de seu pai. Outro dos aspectos que salienta o auto é o cambio de terminal telefónico que fixo Jonathan Andic en marzo do ano pasado, previo borrado do contido do anterior, que despois dixo que lle roubaran nunha viaxe ao Ecuador. Mensaxes de WhatsApp que si puideron ser recuperadas evidencian a obsesión cos cartos de Jonathan Andic, que chegou a reclamarlle unha herdanza en vida a seu pai. Cando este manifestou a súa intención de modificar o testamento para crear unha fundación benéfica, o fillo comezou un achegamento que se concretou na fatídica excursión daquel 14 de decembro. Un home foi ingresado hoxe con feridas graves despois de perder o control do seu coche na Coruña e esnafrarse con varias embarcacións nun pequeno porto da cidade. O condutor de 27 anos de idade circulaba pola rotonda cando probablemente sufriu unha indisposición. Daquela, o coche sen control descendeu a gran velocidade polo acceso ao porto do Portiño, levando por diante 2 pivotes que delimitan as instalacións portuarias. Carlos, que vive ali no chalé, o fillo sentiu o topetazo e foron os que chamaron a 061. Pero o vehículo non quedou aí, xa coas rodas completamente reventadas bateu contra 2 das embarcacións que estaban varadas na marxe esquerda. Continuou costa abaixo esnafrándose novamente con outra lancha da marxe dereita ata dar contra un sinal que foi o que o freou e evitou que se precipitase ao mar. Con todo, o home que deu negativo en alcohol e drogas sufriu feridas graves e foi trasladado ao Choac. El chaval lo llevaron a la ambulancia y nada más, pero no se sabe lo que le pasó a el chaval. Un suceso que puido deixar máis feridos. Menos mal que nos colleu aí, que nos estamos aí todos os días, e a esa hora pues, era moi temprano para os que vimos aquí a pescar. Se deixara o mar, vimos cedo a pescar. Se deixara o mar, pois ás 7 da mañá, 6 da mañá andamos por aquí. Agora investigan as causas deste aparatoso sinistro. Buscan os autores do atraco a un banco en Pazos de Borbén. Pouco se sabe deles nin do botín, pero todo apunta a profesionais. Entraron armados con pistola e coitelo e queimaron o coche para borrar as pegadas. É o único rastro que deixaron detrás. Supónse que para borrar posibles pegadas. O coche apareceu en Lusquiños, no rural de Pontevedra. Oficialmente os atracadores son 2 individuos, 2 homes, pero o único cliente que estaba ali e por fatalidade falou tamén dunha muller. Polo menos 3. Unha chica sei que había, que dixo ela. Había unha fulana que era máis mala que vamos. Entraron só uns minutos antes de que pechara a oficina. Dase por feito que vixaran as rutinas do banco os días previos. Retiveron o home, pero con quen se cebaron foi coa directora. Dice que foron malos coa directora, que foron agresivos e mal educados, e groseros. O irmán díxome que só estaba a directora. E aí ele foi ao cajero, que estaba sin servicio. E aí eles que lle dixeron pasa para dentro, que lle puxeron un cuchillo e un hervidas e que entraron. Con bridas, coitelo e pistola en man non houve posible resistencia. Dixe, levaron cartos. Dice, sei que levaron un deixaron as calderillas. Pero dice que arracharon con todo. Non hai cifra oficial. A mesma sucursal xa sufrira outro atraco hai algo menos de 3 anos. Daquelo botín fora de 30.000 euros e o modus operandi parecido. Eran galegos con varios asaltos en bancos da comarca de Vigo ás costas. A Garda Civil está a analizar as cámaras de seguridade e tamén o coche en busca de algún posible indicio. E tamén está en busca de captura un home que rompeu a súa pulseira antimaltrato e tentou agredir a súa exparella. Ocorreu aí nas Neves. Alejandro Álvarez. Si, Pablo, os feitos aconteceron contra as 11 da mañá cando este home, que ademais tiña tamén unha orden de afastamento da súa exparella, presentouse na súa vivenda. Ali intentou agredila empregando un coitelo e para frear esta agresión a filla de ambos intentou intermediar, pero finalmente resultou ferida de carácter leve. Como ti ben indicabas, momentos antes este home rompeu a pulseira antimaltrato telemática que levaba posta. Deuse a fuga, agora está en busca de captura e, según informan fontes policiais, polo momento non conseguiron dar con él.
Grazas, Alejandro. Imos con máis asuntos. A bóveda de Svalbard, o maior banco mundial de sementes, recibirá o Premio Princesa de Asturias de Cooperación Internacional. É unha impresionante arca de Noé a proba de terremotos ou de bombas para garantir que se pode seguir cultivando e alimentando a humanidade en caso de catástrofe. A illa habitada máis preto do Polo Norte agocha baixo a terra xeada a proba de desastres naturais ou humanos o futuro alimentario da humanidade. Os países depositan alí as súas sementes máis prezadas ou vulnerables á extinción. Xa reúne 1 millón de variedades de 6.500 especies de plantas de todos os climas e continentes. Esta particular arca de Noé de sementes obtivo o Premio Princesa de Asturias de Cooperación Internacional 2026. El jurado ha valorado la cooperación silenciosa de esta infraestructura crítica y estratégica como legado para las generaciones futuras. Só os países que as depositaron poden pedirlle a bóveda de sementes de Svalbard que lle las devolva. Foi o caso de Siria tras a guerra. Perdeu a maioría das súas mostras de cereais, alimentos e pensos e tivo que recuperalas da bóveda para replicalas xenéticamente outra vez. Estamos na semana de concienciación sobre a miopía, un bo motivo para lembrar eses consellos que todos sabemos e tantas veces esquecemos, e tamén para deterse a mirar cantas lentes se ven hoxe pola rúa. Preguntamos se hai máis miopes. Hai máis miopes e cada vez miopes máis xóvenes. Unha percepción presente na rúa. Boa, sí, moitísimos máis. Porque agora os rapaces empezan a ver pantallas de moitísimo máis novos. Novos e tamén maiores temos que coidar os ollos. Traballo con pantallas, non é unha elección tampouco, entón, pois, ao final, si que abusas, claro. E moito esquecemos os consellos. Hai que facer descansos, é dicir, hai unha regla que lle chaman a regla do 20-20-20, que cada 20 minutos, 20 segundos, mirando 20 pés. Vale? Hai que ter unha boa iluminación. E se chegan as lentes, hai quen se afai na infancia. Tus gafitas. ¿Ves mejor? Te ayudan. Para ver. Hai quen decide operarse. Xusto que a pandemia era moi incómodo levar as gafas porque se che empañaba todo o tempo os cristales, entón pois a decidí cortar polo sano. Quen opte polas lentes de contacto ha de ter cuidado de non abusar. Hai algunhas que se perden e hai outros que poñen ao mellor dúas no mesmo sitio pensando que a perderon. O das lentes, en fin, é todo un mundo de variedades que acaba formando parte de nós. Es que vexo todo moi raro e non me gusta, a verdad. Prefiero ponerlas. La verdad que sí. E un último consello de saúde visual. Algo moi importante que hoxe en día a xente non ten en conta, facer actividades ao aire libre. Horizontes fronte ao exceso de pantallas. Zara saca mañá ao mercado a colección Benito Antonio deseñado polo cantante portorriqueño Bad Bunny para a marca galega. Xa pudemos ver un avance nesta tenda de Porto Rico, a primeira que puxo á venda esas pezas da colección inspirada no estilo persoal e na identidade creativa do artista. Roupa chea de cor, grafismos e tecidos deportivos, que inclúe tamén pezas de xastrería e complementos. Maio é por excelencia o mes das primeiras comuñóns. O esforzo económico que asume cada familia depende de moitos factores, pero o cálculo do gasto mínimo medio en España para unha celebración de 50 persoas supera os 3.200 euros. O máximo pode acadar os 16.000. Por 200 euros é posible vestir de primeira comuñón e a opción máis económica hai nas máis caras tanto para a nena. Este que ten o seu encaixe nas mangas, na espalda, con color. Estes tamén, suelen andar sobre 400 euros, 450. Como para neno. En a súa chaqueta, chaleco, corbata, camisa, o traxe completo. Suele andar sobre 400, 500, tamén depende do modelo. A medida que se suman complementos, o custo pode subir ata 300 euros máis. Outro gasto son as reportaxes fotográficas ou de vídeo que poden combinar sesións de estudio, cerimonia ou exteriores. As comunións van desde 300 euros hasta 1.300, ponte, sabes? Todo depende se é solo fotografía e vídeo. Básicamente, despois o que pagas os acabados. O que realmente leva o orzamento é o banquete. Aquí as cifras dependen do número de convidados e do menú escollido.
Té un precio así máis ou menos medio, pode rondar os 45 euros, por exemplo, 45,50. Despois, se xa queres máis extras, van máis para arriba. Atraccións, animadores, mesas doces, para as familias sega a ser un día especial. En España, de media, o desembolso mínimo é de 3.200 euros, segundo datos da Asociación Española de Consumidores. No outro extremo, o máximo sitúase preto dos 16.000 para unha celebración de 50 persoas. Un 20 de maio do ano 90, o telescopio espacial Hubble tiraba a súa primeira foto do universo. É a da dereita. E a da esquerda, a mesma quitada desde a Terra. Non había moita diferencia de calidade, a verdade. Pero o Hubble foi mellorando co paso dos anos e miren que imaxes temos da inmensidade do universo grazas a él. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá.